xeran moitísimo máis emprego, segundo estudios variados, polo menos duplica a creación de emprego, eso vémolo todos. Cando a relación se dá entre agricultores, productores locais e pequeno comercio local, vemos como se xera economía nas comarcas, mentras que se o consumo se produce a través de maioristas e de grandes distribuidoras de fora, toda, tanto a economía como o emprego, pois vaise fora, non? O diñeiro que revirte nas explotacións agrarias cando se acerca o consumidor, o produtor, é moito maior porcentaxe, e prodúcese unha relación moito máis equilibrada entre o que vende e o que compra. Creemos que ademais é unha cuestión moi importante para tratar de incorporar xente moza ao agro tamén. Estamos falando de que as cifras de facturación, por exemplo, de agricultura ecolóxica están nos 35 millóns de euros. En cambio, a compra pública da Xunta de Galicia para as súas dependencias multiplican por máis de 5 veces o que hoxe en día se produce ou se factura na agricultura ecolóxica. Estamos falando dunha magnitude moi importante que pode axudar a incorporación tamén de xente á agricultura e tamén, como non, pola calidade do que se come nas nos comedores das administracións públicas, a comida, o que comemos, e non fai falta que poña exemplos do que pasa cando a comida se cociña en Málaga e se trae a Galicia, ou cando son empresas de fora as que fan os menús, e os efectos que pode ter na calidade dos alimentos, e incluso tamén reivindicamos que un xeito máis barato, realmente máis barato e de maior calidade, non? Por lo tanto, nos creemos que todas as cuestións son positivas e creemos que o que pedimos é que se introduzan estes criterios. Sabemos que hai que facer medidas a varios niveis, tamén hai que facer medidas a nivel normativo para que se poidan introducir estes criterios, pero hai marxe, se está facendo en Francia, se está facendo en Italia, se está facendo en Austria, se está facendo nas Illas Baleares, e polo tanto na legislación europea e estatal hai marxe para introducir estes criterios. Eu quero aclarar que na nosa iniciativa finalmente había un erro que afortunadamente pode ser subsanado porque imos aceptar a emenda do BNG. Nos poníamos no primeiro semestre do ano 2014 e o BNG pide a maior brevidade posible, imos de aceptar esa emenda para paliar o erro que tiña a nosa iniciativa, que di que insta a Xunta de Galicia e o Parlamento a asumir o compromiso político de incorporar criterios de fomento dos alimentos de proximidade de producción familiar ecolóxica nas compras públicas alimentarias nos centros dependentes da administración autonómica e a elaborar a maior brevidade posible un plan de incentivación de compra pública alimentaria. Esperamos que conte co apoio dos grupos. Moitas gracias.